O presidente da Deputación da Coruña enxalza as vantaxas do Plan de Obras e Servizos, ademais do reforzo feito no ámbito social para financiar máis horas de SAF ou o novo modelo residencial para maiores. A Deputación da Coruña conta con diferentes liñas de axudas pensadas para particulares, empresas e concellos. Unha das máis potentes a nivel de investimento e repercusión é o Plan de Obras e Servizos. Esta subvención dota de financiamento aos 93 municipios da provincia para costear obras, subministros e servizos. Este ano bate récords ao acadar 153 millóns de euros e unha das partidas máis destacadas é a social, que se eleva aos 8 millóns de euros. Que neste orzamento incrementamos en 8 millóns de euros, que é unha cantidade moi relevante para unha entidade que tendo un orzamento superior a un concello non ten o orzamento da Xunta de Galicia. Falamos dunha entidade que ten un orzamento de 270 millóns de euros contra 13.000 da Xunta, non? Pero, en cambio, o noso compromiso cos servizos sociais é bandeira propia desta casa, non? O incremento é do 178% dende o ano 2015 en materia de protección social. Pero non todos son cartos, non? Sino que, sobre todo, a que van dirixidos? Van dirixidos a reforzar as plantillas municipais da xente, do exército de xente que atende directamente ás persoas que necesitan dese servizo, non? Vai adicado pois a comprar elementos móviles para atender ás persoas maiores nos seus fogares. Vai dedicado a incrementar casi en 300.000 horas a axuda á dependencia nos seus fogares. Tamén hai partidas reservadas para contratar profesionais no ámbito da protección social. Vai dedicado tamén pois a creación dun modelo de residencia de maiores totalmente distinto e que busca ofrecer menos servizo hospitalario e máis servizo de fogar aos maiores e ás persoas que están na última etapa da súa vida e que o que queren é o máis parecido ao seu fogar con unha gran calidade de servizo, non? Por tanto, estamos nese camiño. Unha das residencias estará en Rianxo, son residencias prototipo para ver, de alguma maneira, si estamos atinando co modelo. Creo que sí. Creo que despois de escoitar a moitos profesionais que saben de isto, de escoitar a usuarios e usuarias, a servicios sociais dos concellos, o modelo é este, non? Terá unha estética bonita e cubrirá todos os eidos e necesidades da terceira idade. Queren vivir nunha residencia acompañados, sorprendería a cantidad de maiores de 65 anos que no Barbanza viven de forma soa, non? É dicir, na soidade. E, por tanto, temos en conta esta realidade para diseñar estas residencias, igual que o temos en conta para incrementar un servicio moi querido na veciñanza como é o servicio de teleasistencia, non? Donde incrementamos moito o orzamento e o servizo ata o punto de que aumentamos casi un 35% a cobertura de persoas de maiores de 65 anos que viven soas e que dependen do botón roxo da Deputación para vivir con seguridade eles e as súas familias que están pendentes desa soidade, non? Por tanto, a verdade é que dá gusto poder falar de algo co que estás moi comprometido. Ademais, son peticións de servizos realizadas pola sociedade. Por iso, González Formoso reafirma a aposta da Deputación co posocial. Incrementamos un 178%. Os cartos, por falar claro, os recursos económicos que a Deputación da Coruña adica a protección social, a servicios sociais, falamos dunha revolución, non? Falamos de que hubo pois, un goberno que decideu incrementar esta partida concreta en detrimento de outras que entendemos que son moi importantes, pero que non son tan urxentes como atender unha persoa maior. Eu entendo que unha beirarrúa este máis bonita é importante, pero é moito menos importante que unha persoa maior que o necesita, que vive soa, teña unha cobertura por parte do sistema. Que é importante que efectivamente cambiemos unha ventana ou as ventanas dun centro social e cultural dunha parroquia, pero seguro que os parroquianos e parroquianas prefieren que se adiquen esos cartos se hai unha prioridade social. A comarca do Barbanza recibiu neste 2026 máis dun millón de euros neste posocial para atender as necesidades da poboación nesta materia.